Unha trintena de nenos acode dende hai 15 días ao comedor do CEIP Santa Irene en Porto do Son. A Consellería de Educación investiu 70.000 euros no acondicionamento deste espazo para poder prestar este servizo xestionado pola AMPA do centro. E máis ou menos, comentábamoslo agora, pero ainda non hai un ano, pois cando fixeron a visita tanto o xefe territorial como o delegado, pois nos comprometemos a facer un comedor en Porto do Son e outro en Portosín. E hoxe estamos non inaugurando, casi facendo unha visita, porque xa creo que levan uns días comendo aquí os nenos, non? Era un compromiso que tiñamos e creo que é unha inversión que falaba o delegado de 70.000 euros, máis o tellado 250, moi necesaria. Ahora me estaban comentando que hai nenos de 20 e pico nenos comendo aquí e iso axuda a conciliación. A verdade é que pois, é unha inversión moi importante e é unha posta a disposición dos pais que tanto necesitan. A dotación do comedor non é o único investimento realizado no centro para este curso. A Consellería de Educación investiu máis de 250.000 euros na sustitución da cuberta. Unha inversión de máis de 250.000 euros para renovar a cuberta, por unha cuberta moderna, unha cuberta que melloraba o aillamento dunha forma moi importante, coa repercusión que iso ten sobre o aforro enerxético, sobre o gasto en combustible, pero tamén, sobre todo, sobre a propia confortabilidade no centro, pois, aproveitando esa visita, a AMPA propúsonos pois arranxar un espacio para facer un comedor onde poder pois atender os seus nenos e nenas e hoxe pois visitamos pois o que foi o resultado desa visita despois dunha actuación que fixemos conxuntamente coa Concello, no que investimos máis de 70.000 euros non só para poder arranxar este espacio neste comedor do CEIP de Porto do Son, senón tamén outro similar ou con unhas características parecidas no CEIP de Portosín, co cual, pois, producinos unha especial satisfacción. Durante a visita, o delegado territorial desprazouse tamén ata o Colexio de Coira en Portosín, que estrea tamén este curso servizo de comedor.